A Deputación de Ourense, a través do Instituto Ourensano de Desenvolvemento Económico e Renfe, suscribía esta fin de semana un acordo de colaboración para fomentar de forma conxunto o turismo na provincia de Ourense e os desplazamentos en tren como medio de transporte seguro e sostible. Esta alianza foi asinada en Fitur. Con este acordo, ambas entidades colaboran na promoción de Ourense como destino turístico e de negocios. A compañía Renfe ofrecerá un 10% de desconto sobre a tarifa no momento da compra aos asistentes e expositores das actividades que se leven a cabo para promocionar o turismo de congresos, convencións e aqueles outros eventos que celebre ou organice a Deputación a través do INORDE. Renfe tamén ofrecerá o mesmo desconto sobre o prezo de referencia a todo viaxeiro que contrate escapadas temáticas ou de turismo MICE a través das empresas designadas polo consorcio. Por último, este acordo tamén facilitará a realización de viaxes en grupo en tren, así como a posibilidade de promover paquetes vacacionais que inclúan os trens de longa distancia de Renfe e outros servizos de aloxamento, ocio e cultura.